A Xunta publica no portal de contratos públicos a licitación por un total de 173.000 euros da obra de rehabilitación de cuberta e fachadas do Centro de Especialidades e Punto de Atención Continuada da cidade de Ourense. Vanse realizar traballos que contribúan a aumentar a impermeabilidade do centro asistencial, xa que as fachadas exteriores presentan deficiencias que provocan unha maior presenza de humidades e oxidación dos materiais, e a cuberta actual non garante unha boa estanqueidade do edificio. Os traballos consistirán na substitución do material das fachadas e na reposición da cuberta para mellorar a conservación deste centro de especialidades que tamén exerce como punto de atención continuada. O contrato prevé un prazo máximo de execución dos traballos de 3 meses, contados desde a súa formalización.